Non podemos rematar este bloque de videotutoriais sobre glosarios en Moodle sen comentar como se crean e se manexan as categorías. Unha categoría vaime permitir agrupar os termos dentro dun determinado bloque. Entón, activamos antes de nada a edición no noso curso, imos ao noso glosario co que estamos a traballar e temos nesta pestana ver por categoría. Nos agora mesmo non temos ningunha categoría creada. Damos ya editar categorías e engado unha categoría. Imos a crear, por exemplo, periféricos de entrada, xa que temos varios termos que podemos meter aí, gardo os cambios, engadir unha nova categoría que sexa periféricos de saída, gardo os cambios, e unha terceira categoría que sexa, por exemplo, unidades de medida. Unidades de medida da memoria. E gardar os cambios. Así crearíamos tantas categorías como necesitáramos. Agora imos a meter algún dos termos que temos dentro desas categorías. Teño, por exemplo, aquí o termo bit. Iría á súa edición e aquí lle indico un bit é unha unidade de medida de memoria. Gardo os cambios. Do mesmo xeito, seguimos no noso glosario. Imos a volver a mostrar o glosario, busco outro termo, imos á súa edición e dicímoslle este termo pertence á categoría de unidades de medida de memoria. Doulle a gardar. Refresco. Volvo ao glosario de termos. Outro, por exemplo, este que temos aquí pola G. Vou á súa configuración e tamén unha unidade de medida de memoria e doulle a gardar. Imos buscar algún, por exemplo, que sexa, vamoslle dar a todas para ver todos os termos, a ver se temos algún, un monitor. Damoslle aquí a configuración e dicímoslle que este é un periférico de saída. Gardo. Volvemos a todas. Imos buscar a ver se temos algún, por exemplo, o rato, periférico de entrada. Imos á súa configuración, periférico de entrada e gardar. Así iríamos metendo os termos que xa temos creados na categoría que corresponda e cando se vai a engadir un novo termo xa podemos escoller unha das categorías que hai establecidas. Estas categorías vanme a permitir agora en ver por categoría, aquí seleccionar a categoría da cal quero mostrar uns determinados termos. Por exemplo, quero ver todos os termos que están dentro da categoría de unidades de memoria e veríos todos. E con isto rematamos o bloque de glosarios.